gran lección que recibín eu cando cheguei á cooperativa era que había bastante xente que non utilizaba a cooperativa para comercializar nin compraba, pero que así e todo fixo unha aportación de capital de 300 euros porque dicía: estamos mal, pero se non chega a ver a cooperativa, que é a referencia que marca as cousas, estaríamos moito peor, non? A cooperativa Carqueixa está ubicada en San Román de Cervantes. Somos aproximadamente 215 socios. O ganado da cooperativa, os gandeiros que hai, teñen o ganado prácticamente todo en extensivo. Damos vida para todos os lados, porque damos vida de mineral, damos vida de gasoil, damos vida de arreglo de tractores, damos vida de toda a maquinaria. E despois a carne boa. A cooperativa Carqueixa naceu no ano 94 para eliminar intermediarios, tanto para a compra de suministros como para a venda das canles. Hoxe en día demos un paso máis co tema de eliminar tamén intermediarios ca venta tanto da comida elaborada como da carne xa na nosa carnicería da Praza de Abastos de Lugo. E dentro desa liña, bueno, nos temos a comercialización e venda directa tanto de carne como de comida elaborada, que é todo con gandeirías dos socios da cooperativa, dos 215 socios que temos a cooperativa na zona dos Ancares, e despois tamén a comida elaborada por cociñeiros de restaurantes que traballan connosco con asiduidade. E grazas a iso conseguimos un prezo entre un 10 e un 15% superior ao de mercado, e pretendemos seguir nesta liña, seguir diferenciándonos do mercado e conseguir pagar o máis posible aos nosos socios e socias, que é o obxectivo do fin da cooperativa. De feito, a cooperativa xa se fundou con esa idea de comprar en conxunto para que saliera un pouco máis a precio. E a hora de vender, pois tamén. Se non é a cooperativa, pois teríamos que vender todo a intermediarios e a matadeiros que poñían eles o precio que querían. Se non fora a cooperativa, xa moitos gandeiros xa non tirían vacas, porque hai gandeiros que ven que por lo menos o seu produto se está vendendo a un precio razonable, senón, pois claro que axuda. É como para comprar as cousas, os piensos e todo, pois en cooperativa é algo máis económico comprar todo e a vender igual. Importa un pouco de ventaxas porque chamas e até os becerros levanchos cando queres que chos leven, veicho por eles buscalos aí que eu podo. Non tens que andar tampouco levándoos ás feiras, nin esperando que veña o tratante. E tens un precio aí máis ou menos fijo, xa sabes como che van pagar o canal. A reflexión que deberíamos facer como sociedade é que se queremos realmente conservar a biodiversidade que hai nos Ancares, a quen temos que cuidar en primeiro lugar é a xente que vive nos Ancares. E iso pasa por realmente apostar tanto a nivel de políticas públicas como a nivel de consumo por consumir produtos que veñan dos Ancares.